Saúdos, como están? Sexan benvidos un día máis a este Santiago TV. Hoxe, mércores 2 de marzo, continuamos, como sempre, con moitos contidos preparados para vostedes, así que, sen máis demora, tomen asento e acompáñennos porque comezamos o seu magazín local. E comezamos este Santiago TV falando de iniciativas ecolóxicas dirixidas aos escolares, pero tamén por extensión a todos vostedes e a todos os cidadáns de Santiago. Falamos desa tropa verde e para falar desta iniciativa, como lles digo, xa me acompaña no plató deste Santiago TV Miguel Varela, de Teima Desenvolvemento. Miguel, boas tardes, benvido. Hola, boas tardes, Lola. Falamos desa tropa verde, contanos quen son a tropa verde. Bueno, pois a Tropa Verde son cidadáns de Santiago que deciden de xeito voluntario pois colaborar nun proxecto de reciclaxe que iniciamos o ano pasado. A golpe de 17 de maio do ano pasado, que para nós é un día importante porque é o Día Internacional da Reciclaxe, o Día de Internet, e o Día das Letras Galegas, nos decidimos sacar un proxecto en galego que fomente a reciclaxe e utilizando para elo pois as funcionalidades que nos dá Internet, non? Nesa data nos desenvolvimos xunto co Concello de Santiago e a empresa adxudicataria da xestión de limpieza viaria, Urbaser, e a nosa empresa Teimas Desenvolvemento, que somos unha empresa especializada en facer solucións software para o sector da xestión de residuos, decidimos lanzar este proxecto cívico, que basicamente o que consiste en incentivar as conductas responsables medioambientalmente, neste caso a conducta da reciclaxe dentro da cidadanía, por medio de concursos, puntuacións, premios, recompensas e agasallos. Este ano continúa, digamos, esa campaña, non? Non sei se decía centrada en escolares. Agora o que imos abordar é unha segunda fase porque, bueno, quizáis o máis interesante deste tema foi que dentro do que é a Tropa Verde, a parte do que é o xogo individual, onde ti podes coller os teus residuos, os teus refugallos, leválos ao punto limpo ou leválos aos centros veciñais, os socioculturais do Concello. Este ano vimos que había algúns movimentos dentro do que era a propia tropa, é dicir, a xente collía a plataforma, collía a idea do xogo que era acumular residuos para logo reciclalos correctamente, e por exemplo vimos unha iniciativa fabulosa que tivo lugar no Colexio Monte dos Postes por medio da asociación Xirasol, onde conseguiron facer unha tropiña verde dentro do propio colexio e chegaron a xuntar pois 2000 litros de aceite de fritura usado do que utilizamos para cociñar, que é tremendamente contaminante, 1000 e pico pilas e baterías, etc. Entón, eso, a verdad que gustounos moito, por qué? Porque era un proxecto que nos sacamos aberto, como a propia xente, unha plataforma cívica apropiouse do proxecto, da idea, e desenvolveu pequenas ideas dentro deste tema. E agora imos facelo a nivel colexios de secundaria da Concello, na contorna do Concello de Santiago. Unha especie de competicións de reciclaxe, onde haberá unha serie de agasallos e premios para aqueles escolares que fagan, que sexan máis responsables medioambientalmente. Como vai ser ese concurso e cales serán eses agasallos, Miguel? A ver, os agasallos están nunha fase de definición, temos que falar aquí co Concello, xa temos chegado a un acordo, etc. En principio a nosa idea é sacar 2 concursos de cara antes do fin do curso, que estimamos que será en xuño máis ou menos. A nosa idea é dedicar o mes de marzo a preparar todos esos agasallos, todos esos concursos, haberá que preparar tamén material didáctico para decir a xente como ten que facer para reciclar, separar os seus residuos, etc. En principio, ímolo centrar neses 2 residuos que che comentaba antes. O aceite de fritura, ti tens que pensar que, por exemplo, moitas veces collemos o aceite de fritir e o botamos pola pía da nosa casa, e iso é tremendamente contaminante. Iso non se debe facer nunca, efectivamente. E o mesmo coas pilas e baterías, que son moi contaminantes, se caen, por exemplo, a un regato, caen ao río, etc. Entón, en principio, no mes de abril e no mes de maio lanzaremos sendas campañas dentro da Tropa Verde dirixidas a escolares para que acubillen, entre todos a xente do colexio, acubillen a meirande cantidade deses residuos que se entreguen logo a un xestor final e o que teña máis cantidade ou maior ratio alumnos cantidade, pois recibirá unha serie de agasallos convenidos co Concello dentro do proxecto realmente. Entendo que eses residuos logo van a ser tratados como é debido, non? Me refiro, unha vez recollidos polos alumnos dos colexios, logo pasarán a unha seguinte fase de, pois, non sei cal é a seguinte fase. Efectivamente, nós o que queremos un pouco é controlar tamén a rastreabilidade dese residuo, non? É dicir, nós evidentemente
evidentemente, nós somos unha empresa de informática, non temos capacidade para recoller esos residuos, pero sí que imos contar nesta segunda fase co apoio de xestores de residuos locais ou que estean na contorna de Santiago ou na contorna da provincia ou de Galicia, que poidan facer un reciclaxe responsable deses residuos, é dicir, que collan os residuos que acubillan os rapaces e que os poidan reciclar logo tendo as autorizacións administrativas pertinentes, os procesos axeitados, etc. E que poidamos saber logo que segunda vida tiveron eses residuos unha vez recolleitados. É importante que se leven a cabo campañas como esta da Tropa Verde en centros de ensino, en centros educativos dirixidos a escolares, porque os escolares de hoxe serán os adultos comprometidos e cívicos de mañá. Non, efectivamente, claro. Ademais que é importante tamén o efecto tractor que teñen os rapaces nas propias casas, non? É dicir, bueno, comentaba, por exemplo, un amigo meu que ten un rapaz de 8 anos, pois que un día botoulle unha bronca, non, por botar aí unha botella no contenedor que non era axeitado, non? Eso precisamente ven dunha formación de base. Moitas veces os que somos adultos temos un comportamento medioambientalmente non tan responsable, moitas veces porque ao final os modelos de recollida selectiva, os distintos contenedores, etc., pois non é algo que leve tanto tempo instaurado nas nosas vidas, pero sí que estes rapaces novos teñen fácil interiorizar que realmente teñen que separar o seu lixo, que é importante facer bo uso dos recursos, que todo esas refugallos que les separan despois se poden convertir noutro tipo de obxetos, e todo iso nun rapaz pequeno prende moi ben e pode ser incluso un evangelizador dentro da propia casa. Porque ademais entendo que levades a cabo esta segunda parte ou esta segunda fase desa Tropa Verde, porque a primeira foi un éxito, como ben dicías anteriormente, non? Sí, a verdade que sí. A primeira foi un éxito por varios motivos. Primeiro de todo, contamos coa participación dos centros socioculturais do Concello, centros da veciñanza, en total 16 centros, de todo tipo, de todos os centros socioculturais, de Conxo, Santa Marta, San Pedro, do rural tamén, etc. A parte diso, contamos coa colaboración dos 2 puntos limpos que hai no Concello, un no Polígono do Tambre e outro en Piñor, precisamente onde estaba o antigo vertedoiro de Santiago, e tamén o punto limpo móvil, vale? E a parte a colaboración con a Adega, que recibía roupa usada, e, a de Teimas como promotores, que tamén dábamos unha serie de puntos. Eso foi a primeira pata, non? Lugares onde recepcionar eses residuos e acreditar a entrega dos residuos por parte dos cidadáns. A segunda pata, que foi realmente sorprendente, foi que, nós ao principio pensamos, que tipo de agasallos lle imos dar á cidadanía, non? Porque, claro, non podíamos estar invertindo todo o rato os nosos recursos, non? Sí. Entón, o que fixemos moitas visitas a establecementos comerciantes, hostalería local, de forma que eles, de xeito voluntario, se querían, podían dar premios a esta xente que reciclaba. E a verdade é que a resposta foi fabulosa, porque nestes momentos temos 115 establecementos locais de todo tipo, desde sitios de restauración, tendas de roupa para nenos, ópticas, servizos de beleza, servizos culturais, etc., que de xeito desinteresado e de forma completamente voluntaria, pois eles che dan un premio por reciclar ou che dan un desconto, etc. Eso eu penso que foi moi atractivo para que a xente se lanzara. E despois, evidentemente, a terceira pata, que foi a cidadanía de Compostela, que, a noso modo de ver, a verdade é que respostou de forma moi potente, porque nos primeiros meses da tropa, e ten en conta tamén que os primeiros meses colleu tamén cos meses de xullo e de agosto, que a xente está fora, e os primeiros meses tamén teñen a época do Nadal, que é unha época máis complicada. Nos primeiros meses temos xa registrados 2.000 cidadáns de Santiago que polo menos algunha vez fixeron algunha labor de reciclaxe, e dentro daquela plataforma incluso temos registrado xa 6.000 accións de reciclaxe, de entrega de residuos en puntos limpos, que foron trocadas por aproximadamente uns 700 premios neses establecementos e comerciantes locais, co cual eu penso que é un éxito importante. Claro, esas cifras, se te preguntaron, son moitas ou poucas para Santiago? Esas 2.000 persoas, esas 6.000 accións, para unha cidade como Santiago, como vedes vos? Hombre, nos consideramos que son unhas cifras moi importantes. Por que? Porque ti pensa que un de cada 3 accións de reciclaxe que temos registradas son xente que a súa vez se registrou na Tropa Verde,
E tens que pensar que tamén hai moita xente que o mellor que sí que fai as súas accións de reciclaxe e recibe eses puntos, pero o mellor non ten capacidade para conectarse a internet ou non ten un smartphone, bueno, por cuestións de idade, tanto de idade por arriba como mellor de idade por abaixo, como de, bueno, pois de uso das novas ferramentas, etc. Nos pensamos que para o público objetivo que tiñamos 2.000 persoas é a verdade con unha cantidade mogollón de potente, sobre todo tendo en conta que ademais foi unha campaña moi de guerrilla, moi low cost, moi de ir pola rúa, etc. Bueno, pues hai que dar esa importancia de reciclar sempre, neste caso con esta tropa verde, desta volta tamén esa segunda fase desa tropa dirixida a escolares e tamén a toda a familia para que reciclemos e para que fagamos un bo uso e un uso concienciado dos residuos que teñamos na casa. Miguel, un auténtico placer, graciñas por chegarnos hoxe esta iniciativa ecolóxica da Tropa Verde e de seguro que volteremos a conversar sobre esta iniciativa. Graciñas. Igualmente, Lola, gracias a ti. Boa tarde. Boa tarde.